Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nos Mari Carmen Grande, que é a presidenta da Asociación de Mulleres Rurais de San Miguel de Deiro. Bos días, Mari Carmen, gracias por vir. Hola, bos días. Que tal? Bueno, pois falábamos xusto antes de empezar que está desde aniversario este ano nas Mulleres Rurais de San Miguel de Deiro. Contame un pouquiño como vai ser ese aniversario, cantos anos cumprides. Pois sí, mira, cumplimos 30 anos de aniversario. Os 30 anos fainos o 12 de setembro. Pois vamos a facer un festival, Día das Letras Galegas. Vamos a facerlle un pequeno homenaje á que foi a nosa presidenta. Entonces, pois temos pensado facer pois unhas actuacións de pandereteiras, que ela tamén estuvo nese grupo. Faceremos, pois haberá un grupo de gaitas no que actuará o seu fillo. E tamén faremos unha pequeniña obra de teatro, que esa foi a primeira obra de teatro que fixemos hai 27 anos. Entonces intentaremos facer por todo alto, como nos gusta. Pero bueno, a ver. O sea, que ademais de festa polo aniversario é un homenaxe tamén á anterior A presidenta. Milagros, sí. Porque ti levas, me decías, como presidenta 2 anos, non? Sí. Antes estuveches como vicepresidenta 30 anos, non? 30 anos, sí. Como vai o tema do relevo, que falábamos tamén antes de empezar? Se a Claro. xente nova se anima ou non se anima? Claro, nós o que nos quixéramos, aínda que nós estemos aí, pois que a xente nova pois animara, porque, claro, son 30 anos que levamos aí, e cansámonos un pouco, e aparte tes persoas maiores coas que tes que coidar tamén, entonces non estás, entonces quixéramos que os fillos nosos e os das nosas socias, pois quixeran volver para aí. De feito, hai algúns que están aí, agora vamos a facer a obra de teatro, e hai algúns, os fillos dunhas das socias, que xa fixeron elas obras de teatro tamén, pois volveron. Pero quixéramos que colleran eles a asociación e que nos estar todos aí, porque claro, a xente gustalle estar, máis agora os que jubilaron, encántalle estar aí e facer cousas novas, pero bueno, todo cansa. Claro. E por que pensas que non se anima a xente nova a chegarse á asociación? Pois eu non sei se é porque están polos traballos, pero bueno, nós tamén traballamos. Claro. Non sei se é polos traballos ou é que non se animan ou que hai que tirar un pouquiño deles, non sei, ou teñen outras cousas, claro. E como os animaríamos para que se acheguen? Que encontrarían? Si se meten na asociación, que van a encontrar ali? Que facedes? Que actividades tedes? Sí, pois mira, temos moitísimas actividades, temos actividades de informática, actividades de cociña, de bolillos, de costura, e incluso charlas, pilates, yoga. Temos moitísimas actividades, e ademais o que se encontraría é que estar xuntos, pasalo ben, e que o disfrutamos moitísimo, pasámolo genial, Sí. Moitísimo, rímonos moitísimo. E aparte somos un grupo, a todas as socias que somos socias moi amenas, moi acolledoras, e intentamos axudarnos unhas ás outras, e é verdad que o pasan moi ben, E cantas sodes? Pois ahora me parece que estamos sobre 80, pero bueno, chegamos a ser 200 antes da pandemia, éramos moitísimas. O que pasa co rollo da pandemia, a xente foi se retirando, outra xente pois non está, outra xente, pero bueno, ahora somos 80. E sodes unha asociación que tamén vos coñecen como Lolita Trío, non? Exactamente. Contame un pouquiño de onde ven. Claro, a asociación esta ben, puxémoslle Lolita Trigo porque Milagros fora alumna de Lolita Trigo, e nós tamén, o que pasa que elas eran as chicas, nós éramos as nenas, e esa profesora veu para San Miguel, e bueno, puxo San Miguel andando, porque, bueno, fixo moitísimas actividades, xuntaba as nosas nais, facía que lle chamaban o plantel, chamabanlle o plantel, e entonces xuntábanos e facían cursos, e facían, bueno, unha maravilla. Despois, eu recordo que ela xuntaba grupos de xente de outras parroquias, como de Barrantes, de Ribadumia. De feito, moitas das nosas as alumnas casáronse con moita xente de Ribadumia. Fixo lazos aí. Sí, entonces ela fixo moitas cousas, enseñounos moitísimas cousas. Entonces, eso foi o que como ela nos enseñou tanto e nos aprendeu a facer tantas cousas, puxemos o nombre de Lolita Trigo, porque nos sentíamos con ela moito apego, foi como unha nai. Claro, e soledes facer como homenaxes, non? Cada X tempo a ela, non? Si, fixemos un homenaje a ela, fixemos un homenaxe que, bueno, de feito, houbera moitísima xente. Si, fixemos un homenaje porque de verdade así o sentíamos, e porque para nós Lolita foi algo especial. E como cambiaron as mulleres rurais nestes 30 anos que levas dentro da asociación? Como notas que cambiaron?
Sí, notas, claro, vamos a ver, a medida que se van cumplindo anos, a xente está cansada e todo eso, pero notas así un pouco como de non apetecer, deixadez, sabes? Como que non temos ganas de... Estamos, claro, teñen nenos pequenos, pois ao mellor en cos actividades dos nenos pequenos, pero eu tamén me poño a pensar, eu tamén os tuven, en cambio estaba aí, pero claro, ahora hai outras cousas, e ao mellor, pois non sei. Sí, outras maneiras de divertirse ou de ter ese ocio. Entonces non sei, pero eu que digo, eu tamén os tiña e tamén os levaba a fútbol e a actividades, pero estuven aí, non sei, ou é que falta Lolita, eu a veces penso, pois si, falta Lolita Trío, que era a que tanto nos empuxaba e que nos facía ser unha piña, porque éramos unha piña. Entonces, debe ser eso, que nos falta aí unha profe desas. Que meta caña, non? Exactamente. E que eventos estades preparando ahora, máis alá dese festival que me dis para maio? Non sei se estás preparando, se participades en algún outro evento. Estamos preparando ahora porque facer cursos, estamos preparando para facer cursos. Unha vez que pase este evento, pois, bueno, seguramente ao mellor po ano volvemos a facer outro festival ou así, porque a xente ves que lle gusta. Pero logo estamos intentando facer cursos de informática, cursos de gimnasia e cousas que a xente lle gusta moito. Vamos pouquiño a pouco. Fixemos un curso de arte floral, que foi un éxito, le encantou, a xente encantou, gustoulle moitísimo. Entonces estamos intentando facendo cousas e metendo cousas e a xente a ver se se anima. De feito, hai uns rapaces da hora que nos din que se hai curso de cociña que el quere vir. E iso a min encántame. Os chicos. Os chicos, a min encántame, porque parece ser que a cociña era só de mulleres, agora xa non é así tampouco. Pero que queren... Entonces a min eso, basta que empece un para que ao mellor despois. Entonces é o que estamos intentando. Claro, entón aceptades chicos tamén, porque falaba eu con algunha outra asociación tamén de mulleres rurais e que decíanme eso, que cada vez tamén hai chicos que queren entrar. Nós sí, aceptamos chicos, bueno, encántanos, que haixa chicos, como non, encántanos, claro que sí, mas aportan moitas historias, é moi ben, sí, nós sí. Nós estamos abertos a todo. Moi ben. E as mulleres piden cousas diferentes, digo, foron pedindo actividades diferentes, porque tamén falei con algunha outra asociación que me decía, bueno, antiguamente pedían máis cousas manualidades, máis bolillos e tal, e agora piden, pois eso, pilates, gimnasia... Tal cual, sí, ¿no? Tal cual, sí. Antes sí se pedía máis eso, bolillos, que nós tuvemos un montón de xente en manualidades, tuvemos tantas e tantas que tiñamos que facer 3 turnos, porque era, pero ahora en cambio piden máis moverse. Como, sí, debe ser que tamén os médicos nos din que hai que moverse, entonces diste, estás nunha edad que queres moverte máis. E de que vos sentiríades máis orgullosas? Se me tes que decir algo nestes 30 anos que levades de historia, algo que te acordes que te sintas especialmente orgullosa de ter conseguido ca asociación ou cas mulleres, non sei, se che ven algo a mente, ou algunha... Ahora mesmo... Algúnha anécdota ou algún evento especial que recordes con cariño? A verdade, para min os eventos os que facíamos por Navidad e por as letras galegas e todo eso, que fixemos tantas cousas e tan bonitas que de verdad, fixemos tantísimas cousas e acórdome que fixéramos cousas en Navidad de hadas, desta Lolita, que ela escribía todas esas cousas e recordámoslo, entonces para min eso foi o mellor. E os peores momentos que serían a pandemia, o mellor, non? Si, a pandemia. A pandemia máis a falta de... De milagros, non? Que se nota moito, supoño. E que crees que aporta unha asociación como a vosa, a sociedade dali, a parroquia? Bueno, eu penso que ali aporta moita amistad, estar xuntas. E compañía, verdad? Para moita xente que mellor está sola e que ir ali, pois supón un momento de estar acompañada. De feito, dinche, non deixar a asociación, senón que facemos, a donde vamos. Todos eses minutos, ese pouco tempo que estamos ali todas xuntas, pasámoslo genial. Genial. Mais reímos, moi ben, moi ben. Mais hai somos un grupo de xente xa directiva e máis socias que son de verdad como unha piña, moi ben, a verdade que a asociación funciona moi ben. E supoño que o que che fai seguir, porque me comentabas que estás cansada e que bueno, que a ver se houbera xente que quixera tomar as riendas, pero supoño que iso que che fai non deixar, non? Claro, entonces estás aí un pouco porque che dá pena, diste que pena moito pola xente que tes, esa xente que tes a túa alrededor, que che pide, non deixes, jolín, que facemos, non deixes, entonces estás aí un pouco por eso, pero claro, a mí o que me encantaría é iso, que volver a xente, aunque nós estemos aí, pero que eles foran os que levaran un pouco as riendas da asociación. E acompañalos, que vayan aprendendo. Claro, o que fixera falta, estamos aí. Pero gustaríanos así. Que se vayan animando, non? Sí, pero bueno, témolo difícil, non temos fácil. A ver agora, porque se fixo algunha socia tamén,
E a ver se vamos animando. Sí, Sería, claro. sería o obxectivo principal que teríades ca asociación, que se vaya unindo xente máis nova? Sí, eu desde logo gustaríame moito que a xente se anotara, porque eu tamén estou cansada. Xa. Eu tamén estou cansada. En parte, que a xente xoven ten moita máis agora, Vitalidade, sí. e parte, xa ten outras ideas tamén, a min acábanse as ideas, de verdade. Bueno, pero tes tamén compañeiras, non? Que supoño Teño, que... sí, somos un grupo, eu estou como presidenta porque alguén ten que estar como presidenta, pero tanto a presidenta, a vicepresidenta, a secretaria, a tesora, estamos todas aí. O que pasa que a veces... Acabas as ideas, sí. Eu queria preguntar tamén pola parroquia en sí, non sei se hai algunha necesidade que queirades aproveitar agora. Bueno, comentábame que o Concello que colabora bastante con vos. Sí, a verdade é que Pero non sí, sei o que si- necesitamos agora é que a Casa de Cultura a poñan un pouco, porque está un pouco deixada, Xa. sabes? Entonces, de feito, nós intentamos arreglar o máis posible, todo eso, pero necesitamos que a Casa de Cultura a volvan a poñer, darlle máis vida, porque non, entre o rollo da pandemia, entre que nós estuvemos así un pouco paradas pola pandemia e polo de Milagros e tal, foise deixando un pouco, entonces está un pouco deixada, está un pouco desastrosa, entonces o que queremos é iso, que haxa actividades, que se lle dea vida e que a preparen un pouquiño, se o quixéramos. Crees que a visión das mulleres rurais cambiou tamén nestes anos? Que mellor antes era vista, pois eso, como a típica asociación de, bueno, ali van as mulleres a facer manualidades. Pensas que hoxe hai outra visión de vos? Eu penso que sí, porque eu vexo que hai xente que ven de moitísimos sitios, porque incluso aí atrás me dixeron, ai, tires a asociación de San Miguel, sí, e que aí facedes moitísimas cousas, entonces eu penso que home, habrá de todo, habrá quen pense que, bueno, están aí facendo eso. Home, Porque non pero teñen outra cosa que facer. toda a vida foi así, Sí? Eu recordo miña nai cando iba ao plantel, e acórdome que había veciñas que lle dicían, bueno, van porque non teñen outra cousa que facer. E iso que iban pola noite. Eu acórdome que era nena pequena e iba con miña nai. Pero que era o plantel? O plantel era esa asociación que fixo Lolita Prigo. Sí, a primigenia, non? Sí. Entonces, coas nais, primeiro empezou coas chicas que eran as súas alumnas, e incluso meteu as nais, incluso metera ao cura da parroquia. Caramba, así que tiña poder de convicción. Era un caso, o cura da parroquia, entonces era unha maravilla. De aí ven o nome de Lolita Prigo porque foi moi importante para a parroquia de San Miguel, moi importante para a xuventude, moito. Era unha muller adiantada aos seus tempos. Si, era unha muller solteira, veu de profe para ir para San Miguel, pero adiantada aos seus tempos. É onde os nenos empezaron a estar nas aulas, nenos con nenas, que antes eran nenas separados. Ela foi a que empezou a meter nenos con nenas. Por iso xe digo que moi ben, San Miguel moi ben, A verdade que é unha parroquia onde, home, hai de todo sempre, pero unha parroquia que estamos moi unidas e facemos moitas cousas porque estamos moi unidas, Tamén falei con algunha outra asociación que me decía que a xente nova que vai a vivir ali, que mellor que non sinte a parroquia tanto como os que levades ali toda a vida. Pode ser isto tamén? A veces sí, a veces, mira, eu recordo unha chica que está ali que veu, enterouse, xa leva, non sei se me dixo, 10 ou 12 anos, enterouse o ano pasado De que existía? de que existía a asociación. Claro, tamén pode pasar. Entonces, claro, a veces pasa así, pero despois temos moita xente que se vai enterando e dime, ai, Carmela, anótasme para a asociación, e a verdade que, entonces, as bocas van falando. É moi ben, eu vexo que a xente que se anota na asociación está encantada. A xente que se mete non marcha. Non marcha, Entón está encantada da vida. E que cuota teñen, por exemplo, para Pois mira, a verdade temos unha cuota de 12 euros ao ano. Pois, 1 euro por mes. máis barato non se pode. Imposible, porque nós somos unha asociación sin ánimo de lucro. Nós non queremos cartos para ter gardados. No, os cartos son para as socias. E claro, hai un mínimo de... hai que poñer para poder facer cousas. Entonces, nós danos igual. Hai asociacións que nos digan, ai, nós temos 8.000 euros, que eu non quero 8.000 euros na asociación. Pois é o problema, ter por favor, aí xuntanse cartos, vamos de excursión, e facemos así actividades, ou para as socias. En Navidad facemos unha cena, xuntámonos, é que pasamos moi ben, de verdad. Excursións tedes algunha así prevista xa agora que ven o bo tempo? Si, temos agora unha prevista ao Pazo de Oca para sábado que ven. Xuntámonos con outras asociacións, sabes? Porque a veces ou non se xunta toda a xente, mellor nós xuntamos 20 ou 30 personas e a mellor outra asociación. Entonces, claro, ao xuntarnos, danos para ir.
É moi ben, con outras asociacións, moi ben, moi ben. Nós estamos abertos a todo. Moi ben, pois animamos a que todo o mundo que se achegue, que Pois sepa claro, que estades ali, claro, que facedes cousas. que se animen e que veñan porque o pasamos moi ben. Perfecto. Bueno, pois estaremos pendientes do que sigades facendo deste aniversario que de celebrar, o 17 de maio, penso que é, Os 17 de maio, sobre as 7:30 da tarde. Bueno, pois animamos a todo o mundo tamén a que se chegue hasta ali. Moitas gracias por vir hoxe ata aquí. Gracias a vos por invitarnos. Nada. E gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.